Bamonde. Turno de réplica para o señor Ron. Ben. Vamos ver. Eu non farei para nada de palabras miñas. É dicir, eu estou collendo a redacción. O que pasa é que está en francés, claro, e en inglés. E o francés é como unha lingua nai para min, ben. E polo tanto fago lectura do que figura no informe. Vostedes, claro, din, no, o informe non vamos collelo porque a parte referida a Galicia é bastante severa. Vamos a coller as recomendacións que eso permítenos zafar desta historia, pero si collemos o texto, o cuarto informe, dicir o que manda o goberno do Estado, o comité de expertos, que están baseado lóxicamente na información que lle transmite a Xunta de Galicia, hai cousas curiosísimas e que dá gusto lelas. Por exemplo, co tema dos medios de comunicación e o fomento dos medios de comunicación, bueno, está en castelán, pero bueno, o formato de diario digital permitiu que iniciativas editoriais exclusivamente en lingua galega o cun uso porcentual de galego moi elevado abandonaran o formato papel para adquirir unha presenza moi importante na rede. É o caso de Galicia Hoxe, Xornal de Galicia. Home, un pouco de decencia, porque estas dúas empresas tiveron que pasarse a forza o formato digital porque precisamente fixo todo o posible para cargarse o formato papel. Hai que ser un pouco mesurados. Eu cando vexo que se fai iso como se fose unha decisión de boa vontade, cando moitas persoas tiveron que ir ao paro, moitas persoas tiveron que ir ao paro por culpa disto, con apoio do goberno, por favor, é un pouco escandaloso. É dicir, hai que ter un pouco de, non sei, e logo atribúense por riba no informe, atribúense iniciativas que son absolutamente persoais, colectivas, como a de Praza Pública, que non lle debe nada a Xunta de Galicia. É dicir, vamos a ser un pouco, atribúense vostedes logros que non fan. Vostedes como goberno, dígame que están facendo máis aló da Televisión de Galicia e a Radio Televisión de Galicia, que incluso están incumprindo aínda ou non presionaron todo o suficiente para que a lei Valentín Paz Andrade se cumpra con respecto a Radio Televisión Portuguesa en Galicia. É dicir, isto é o que figura aquí. Bueno, xa, cando vemos, tal como se pode comprobar, realizouse un esforzo importante por aumentar a presenza do galego nos medios de comunicación, en formato papel, digital, ámbito radiofónico, prensa especializada. Isto, claro, o recibe unhas persoas non informadas e pensarán que vivimos no mellor dos mundos posibles. E non é catastrofismo, señor Bamonde. É simplemente ponderar a realidade na que vostedes viven. E desde esa ponderación nos dicimos que o decreto 79/2010 fixo máis dano que ben o galego. Eso non é opinión. Se os datos de educación infantil, por exemplo, demostran claramente, se non se pode dar matemáticas en lingua galega, se non se pode impartir matemáticas, tecnoloxía, física e química, lingua galega en secundaria, por culpa de quen é? Señor Ron, vaya rematando, por favor. Pono, é logo. Silencio, por favor. Gracias, señor Ron. Por favor, podemos continuar e logo siguen vostedes. Señor Bamonde. Pasamos de seguido a proposición 40.